A Pobra e Rianxo, con 104.000 euros, son dous dos municipios non só da comarca do Barbanza, senón de toda a provincia, que recibirán as axudas máis cuantiosas para a contratación de persoal no marco do programa PEL Concellos da Deputación da Coruña. A Administración Provincial habilitou este ano o dobre de fondos que en anteriores convocatorias. Cun orzamento total de 6 millóns de euros, os 82 concellos de menos de 20.000 habitantes da provincia poderán contratar persoal para servizos municipais. Ademais da execución de obras, os traballadores poderán prestar servizos de protección de saúde pública, así como de conservación, mantemento e vixilancia de centros educativos. Na comarca do Barbanza crearánse un total de 54 postos de traballo. Noia acometerá a contratación de 11 traballadores cunha axuda próxima aos 100.000 euros, seguido de Lousame, que creará 8 novos empregos grazas a unha subvención de 63.000. Muros e a Pobra contratarán 7 peóns cada un, mentres que en Outes e en Rianxo ofertaránse 6 prazas respectivamente. Boiro contará con 5 novos traballadores e Porto do Son incorporará 4 persoas á súa plantilla. O importe total das subvencións destinadas á comarca achégase aos 750.000 euros.